O Concello de Ribeira fixo público no día de hoxe os prazos de reserva de preinscripción e matrícula na Escola Infantil. O prazo de renovación da praza para alumnos que xa están matriculados será do 1 de marzo ao 15 de marzo. A inscripción do novo alumnado será do 16 de marzo ao 15 de abril. A publicación das listas provisionais de alumnos xa serán o 13 de maio. E o prazo de reclamación será de 10 días hábiles contando desde o día do, o da súa publicación e a publicación de listaxes definitivas darase o 27 de maio. Para máis información poderán chamar ao 981 874 131.